O próximo curso implantaránse nos centros educativos a regulación da hora de ler en Galicia. O conselleiro de Educación agarda que con esta medida se mellore a competencia lectora. A Xunta está ultimando a regulación do funcionamento da hora de ler, que se implantará o próximo curso en todos os centros de Galicia e para todas as etapas educativas. Así o anunciou esta mañá o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, na apertura das xornadas do Plan de Mellora das Bibliotecas Escolares de Galicia. A implantación generalizada e sistemática desta hora de ler no sistema escolar galego é un dos eixos da actuación do Plan de Reforzo da Lectura incluído no Plan Mega de Mellora Educativa de Galicia impulsado pola Consellería de Educación para avanzar no ensino do futuro cunha maior atención personalizada ao alumno e vencellando a calidade propia do ensino coa igualdade de oportunidades. Estamos neste momento regulando como facedo para que en setembro en todos os niveis educativos se implemente, se desenvolva e se cumpra o que se coñece pola hora de ler, que obviamente ten un obxectivo, que é compatibilizar a crecente tecnificación, digitalización do ensino con estrategias que reforcen o que é a comprensión lectora dentro dun modelo educativo híbrido que combine, por unha parte, o uso da tecnoloxía e dotar de competencias tecnolóxicas e digitais ao noso alumnado, porque se queira ou non se queira, estamos nunha sociedade absolutamente e crecentemente digitalizada, pero iso non ten que ir en contra dos hábitos, se se quere, máis tradicionais, como pode ser a lectura. Ademais, Rodríguez destacou e agradeceu o labor de todas as persoas responsables das bibliotecas escolares, converténdoas en espazos de aprendizaxe, coñecemento e creatividade. O voso papel ten sido moi singular, moi importante nos últimos anos. Se fixeron moitas cousas, que eran tamén moitísimas por facer. Temos que seguir mellorando, temos que seguir adaptándonos ás novas situacións, facendo frente aos novos desafíos e seguir mantendo as bibliotecas no que son un dos lugares de convivencia, de innovación, de traballo competencial máis importantes que teñen os centros educativos e que, por suposto, contribuyen a que o noso sistema teña avanzado notablemente nos últimos anos prácticamente en todas as variables que miden a saúde dun sistema educativo como neste caso é o galego. Comprometeuse a seguir apoiando en da Xunta as bibliotecas escolares de Galicia a través do Plan de Mellora, que conta con 868 centros adscritos e cun investimento de 1,5 millóns de euros por parte da Consellería, coa dotación de equipamentos e adquisición de fondos bibliográficos, a reforma, ampliación e construción de novos espazos de lectura, entre outras iniciativas.